Micro. Ahí estamos, gracias Planeta K por estar aquí. Que estaba pensando, que me falta aquí unha reña de faitar. Volvemos a empezar. Boas, benvidas a Recuncho Gamer. Hoxe en mércores, 17 de febreiro 2021. Gracias a que chera papá. Mira, esta xente que está vendo e que ve que a cousa non funciona e avisa. Aí estamos, aí. Nada, era un erro fácil. Se muteas, desmuteas, xa está. Ás veces é me complicado que enchufar cables. Nada, como dicía, iso, estamos a mércores de entroido, mércores de cinza. Non sei se a palabra en galego tamén se usa esa traducción do de cinza e tal. Bueno, senón é enterro da sardiña tamén, este tipo de cousas. Como estades vendo pola descripción do vídeo, pois hoxe imos xogar ao Super Mario Odyssey, porque é un xogo que ten unhas mecánicas tamén que son moi entroideiras, porque temos aí ese Capi que ides ver en breves. Boas, Lex González, xa está no castelo. Home, bueno, graciñas, un pensei que andas por aquí porque sí que eres moi participativo tamén por redes e polo canal de YouTube do Recuncho. E, bueno, pois benvido tamén agora por aquí no Twitch. Eso, vos comentaba que este é un xogo que é moi enroideiro, porque temos a esa personaxe que é ese gorro que leva a Mario, que é o Capi, que casi calquer enemigo que yo lancemos pois convertimosnos nel, ou, bueno, enemigos e incluso obxetos. Entón, pois temos, creo que non lembro cantas transformacións, pero creo que non sei se pasan dos 100, dos 80, creo que sí, seguro. Entón iso, pois hoxe nos prestaba así entrar nesas dinámicas. E ademais son plataformas que é bastante interesante. Eu creo que a nivel de plataformas en 3D debe ser o que mellor se manexa. Logo podemos entrar igual que a narrativa é un pouco porque un pouco sempre o mismo, Princesa no Castelo, ainda que metas un pequeño estiño, está igual un pouco deslavazado os mundos que ten, pero a nivel control e como distintos retos de plataformas que teñen, a min esa parte pareceme moi interesante, moi profundo este Super Mario Odyssey. Antes de meternos a xogar con el, nada, ensinarvos, neste caso teño a edición física, que vedes que ten esta portada. Bueno, estamos falando de Nintendo Switch, que pois non me dixen, pero bueno, xa sabedes. Cousas que me están... Claro, vos diredes, vos farún. Cousas que pasan agora co tema este do formato digital e o físico, que eu, claro, eu deixei de mercar físico a cotío xa en Play 3, porque moitos podía telos en tal. En PlayStation 4 teño pouquísimo, se teño porque vin algunha oferta tal. Na Switch, na Nintendo, sabes que hai este tema do... Claro, a tenda... Os xogos de Nintendo non baixan de prezo, rara vez baixan de prezo. Na tenda digital, haber algunha oferta puntual, pero... o sea, temos xogos de máis de 3 anos que siguen os 60 euros, o sea, son todos Zeldas, os Smash Bros. Gracias, Farun, por... Cantos cunchos tes, ti? Fala claro, Farun. E iso te dicía que os precios en Nintendo en Nintendo Online non baixan. E ás veces, por exemplo, pillarte un Super Mario Odyssey, pois teste que ir ao físico, porque de cando en vez atopas ofertas a 41, 44. Pero a única maneira un pouco de atopar este tipo de xogos. O sea, teño en Switch bastante cousa física. E claro, o problema é que os formatos físicos de agora son o sea, yo entendo da pegada ecolóxica e tal. Se me poñen os xogos en digital, pillaríos. Pero claro, vou vos ensinar todo o contido que ten o Super Mario Odyssey, ou a versión física. Sí, aquí ten unhas letras dunha canción de Jump Up Superstar. Xa está, e aquí vería o cartucho, que agora está insertado xa na Switch. E xa está, non hai ningún folleto, nin nada. E dis, volvemos ao mesmo debate, cousa ecolóxico ou... Nisto dos cunchos non tens nada que poña chuchar cartucho de Switch, non? Pero que chuchea un cartucho de Switch, ben chuchea o Switch e tal. Sí, edición coleccionista. Pero claro, tamén pasoume con Last of Us 2, por exemplo, que eso creo que viña unha folla, pero era en plan desto de advertencias de risco de epilepsia, todo este tipo de cousas. Claro, que teñas que irte a pear plástico que non teña case ningún tipo de valor engadido, pero sae máis barato que unha versión digital. Aquí estou nun conflito de mundos que ahora mismo non sei por onde ir. Nada, feita esta reflexión de como están as versións físicas versus as digitais, imos co tema. Antes de nada, lembrar eso. Logo botaremos un GeoGuessr, o complexo de pegada digital, o resto que... Sí, o peso dos servidores, pero que sei, de lanzar unha física, eu que sei, non sei, é que non sei. Eu entendo dos servidores que tamén é un mantemento, non? Claro, a xente di, no, que hai que distribuílos para fabricar o tal, e que os servidores tamén hai que manterlos, correcto.
pero xa que me faz unha física, non sei, en fin. E nada, tamén nun momento aí durante o tinglao abriremos este paquete que me chegou así de reis con retraso, que creo que son cousiñas de videoxogos. Digo, creo, sí, o sea, é unha cousiña, pero bueno, así imos a ver dentro un anaquiño. E tamén botaremos un GeoGuessr así bastante rápido. Estiven aí valorando o tema de se facer logo un directo ás 11, porque hoxe temos Nintendo Direct, pero finalmente me coincidiu que entre que quería cear, temos que editar un podcast que hai mañá tamén con Tan Xogueiras sobre xogos musicais, pois ao final non imos facer directo. O que sí que vou participar aí un momentiño na canle de Ragnarok, que vos deixei de a ligazón, tamén con algún xente. O que pasa é que unha canle que estábamos, que, bueno, se fala en castelán, pero bueno, tamén por se queredes seguir en algún sitio máis e queredes comentar con algunha xente, pois estaremos por aí na canle de Ragnarok falando de Nintendo Direct. Dito máis, que xa non me enrollo, que xa levamos aquí 12 minutos, bueno, quítalle 5 da conta atrás e vos co xogo. Pois aquí temos este Super Mario Odyssey, este é o menú. Imos xogar unha partida xa que teño avanzada. De feito, digamos que sen entrar moitos detalles, o Super Mario Odyssey ten como 3 finais. Digamos que xa pasei o primeiro e o segundo. Entón, ahora realmente é unha cousa de exploración de mundos, este tipo de cousas. E como vedes, xa aquí a Mario xa teño cun traxe que é unha especie de Diddy Kong. E nada, pois é un pouco ver as mecánicas. Entón, temos os saltos clásicos de Mario. Dios, agora non lembro moi ben os controis. Esto, aquí temos para lanzar a Capi. E entón, por exemplo, xente aquí que nos pide. Isto sería unha tenda, todo isto. Hola, boas, Xacoquín. O día, moi ben, grazas. Grazas por preguntar. Ti que tal? Espero que ben. Esto é xente como dais, ves? Que se preocupan. Sí, home, tengo un momentiño máis polo tema do Capi, que nos comenta aí Ragnarok. Pero está bastante interesante. Entón, bueno, diremos unha cousa. Este xogo xoguei fais... Sí, 6 meses, 5, 4 meses. Pasei todo isto. E agora, digamos, o que me queda é descubrir lúas. Que como se descubren lúas? Pois, probablemente, pois aproveitando habilidades ou descubrindo algún tipo de habilidade que nos deixe cada mundo para chegar a elas. Entón, sei que había un mapa que agora toparei o botón. Aquí está. Entón, claro, en este mundo hai aquí unha lista. Esperad un momento. A lista está aquí. Entón, do reino robado, quédame esta lúa de aquí, esta lúa de aquí, esta lúa de aquí. E de algunhas hai pistas. Entón, claro, de todo isto. Estas creo que son descarregables e todo isto. Claro, este é o primeiro Super Mario en 3D que xoguei. Xa vos digo, o meu primeiro contacto con Nintendo directamente, máis la de ter unha Game Boy así heredada, foi esta Switch. E digamos que o meu primeiro mando Mario 3D que lle puden dar. Así que provei un anaquiño o Sunshine, provei un anaquiño o da Nintendo 64, Super Mario 64, pero sí que foi este. Entón, claro, xa vos digo, a nivel de control pareceme bárbaro. Pasa que agora non lembro como se corría. Vale, entón, claro, miña dúbida é: teño algunha cousa bastante avanzada, pero logo sei que me quedan partes nas que teño que investigar para conseguir lúas. Entón, bueno, vou probar neste mundo, se topo algo, senón vou a algún outro mundo que sexa máis sinxelo. Entón, eu non sei se, por exemplo, de vez en cando hai como mini fases metidas dentro destes mundos de exploración. E me facendo por aí. Eso, ánimo aí cos estudios, a Coquín. Espero que vos che faga así un pouco compañía isto de Mario de hoxe. Entón, claro, pois mira, eu esta fase creo que non a xoguei. Mira, hai unha chapa ali ao final. Entón aquí, e ir pasando un pouco por aquí. Vale, dos cañóns. Ui! Vale, pois... É que, claro, non lembro. Había un salto pa diante. Si, estou moi Fall Guys. Para correr, tes de poñer o gorro veloz. Ah, non. Xa empezamos con roleo,
Claro, había algo que era mantendo. Espera. Vale, espera. Vou probar primeiro o paso. E logo unha vez que teño o paso en calmado. Sí, perdo moedas, vale, non pasa nada. O sea, eu creo que isto era mantendo e agora saltaba. E efectivamente, vale. Pois... creo que había como unha especie de salto para diante, pero bueno, non me preocupa, vou tirar para diante. Correr Z, salto, salto largo, vale. Espera, pero Z, como que Z? Non hai Z na Switch. Estamos así co día do troleo. A ver se me sai agora. O de agacharse, vale, o de agacharse entendo que o Z... ah, ZR debe ser. Sí, vale. No. Espérate. No, ¿de dónde está saliendo eso? Logo miro aí o tutorial. Isto vou intentar pasarlo así. Isto é unha cousa que comentamos moitas veces de que levas en xogar un xogo, posta a xogar a non sei cantos outros xogos, e cando intentas volver a este, pois é en plan, pero olvidei como se camiña. Vale, aí temos unha lúa. E entón agora que metes que... ahora que teño que volver. Espérate. Vale. Xa entendo mecánica. Tamén vos direi eso, que como estamos xa nun tramo do xogo en que xa teño bastantes lúas, o que me queda son retos tamén bastante difíciles. Porque se sumamos o tema de que agora mismo parece que me leve un golpe e non sei camiñar, pois... claro, o que pasa que, claro, este xogo que ten é que ti pasalo unha vez, danche unha serie de extras para que visites máis mundos ou que aparecen lúas novas, digamos, e logo, aínda así, volves a pasalo outra vez por outro reto que hai e aínda tes ata conseguir máis. Entón, pois nada, pasa esta cousa. Entón, a ver aquí, eu creo que aquí xa sei o que teño que facer de primeiras, que agora ven aquí o señor este da bomba e eu vou por aquí, non? Ah, non. Vale. Que ahora sube. No, espera, non estou moi seguro do que está a pasar. Hola. Ah, moi ben, saltei en riba dela. Vale, ese salto xa lembraba. Creo que vou morrer aquí. Pois nada. E como fago para volver, entón? Vale, teño unha idea. Unha última idea. Vale, esto... vale, ese salto é lo que decía. Correndo moito. Eso parecía Super Monkey Ball, porque mira, encima levo o traxe apropiado para ser o Super Monkey Ball. Vale. Bueno. Uy, que leria. Bueno, eso non vou por nivel máis fácil, porque ao final tamén me metín aquí nun... este creo que o quinto, sexto nivel. O sea, o de fora, quero decir. Mira, vou sair, Podo sair, podo volver. Non teño aprecio. Claro, como teño cartos aí de sobra. Si, deixame entrar. Ah, di aí Lexon que sí, que está difícil. Pois mira, imos facer... ai, como se vai viaxar aquí rápido? Mapa aquí, correcto. Imos teletransportarnos aquí. Non vos fascina o tema de que a B e a A estén en distintos sitios no mando de Xbox e no de Nintendo? A que vos parece unha idea bárbara? Seguro que hai algo de tema de plaxios e de tal. Eso, cando consiga 98 lúas máis xa podería enfrentarme ao derradeiro xefe final. Pero de momento, pois, non. Imos ir a outro reino. A ver se non se... bueno, outra vez que lle volvín dar ao botón que non é.
Super Mario como metáfora do capitalismo. Pois mira, visto así. Reino do lago. Reino das areas. A ver, vou ver as listas de das cataratas. Vale, por aquí quedan cousas. A ver, neste. Bueno, aquí tes as transformacións un pouco. Tamén tes un listado de transformacións. Por suposto, esta transformación xa sabedes que un 23% mellor. E nada, pues tiene que ver música. Reino das cataratas, reino das areas. Aquí eu creo que vai me quedar bastantes. Bueno, nin tantas. Va, si, hai aquí un ramo bastante interesante. Pois imos ir para o reino das areas. Así que... a voar. Sí, claro, a NES non tiña BA, non era ave. Ou eran un 2. Sí, o sea, correcto, eso que decir. Aquí teño aquí, mando Xbox. Aquí tedes a B, por si alguén que non teña aquí a dúbida. E por aquí tedes o das Switch. Que tedes BA y X. A NES era B tamén. Porque creo Master System tamén era letras, creo. E logo Mega Drive ABC con cando era ese botón xa con X, Y, Z. Vale, pois imos ver, claro. Xa que anda por aí Lexuan, vou me aproveitar, que vexo que ten ainda fresco unha cousa. Ti lembras como descubro onde hai estrelas? Había como un mapa para isto ou pérdete por aí? Ou era de perderse por aí? Vale. Este salto. Ala, veña. Apropiación cultural. Vale. Entón, claro, ti pasas isto ao inimigo. Ah, que lle pague todo. Vale. Entón aquí, claro, pois temos este que isto que fai realmente creo que era sumarse a outros, non? Eso lle salto a este. Claro. Entón aquí podemos facer como pequenos castellets. Aquí, o Super Mario Odyssey falando do conflito de Cataluña. Veña, imos para arriba. Ui, que veo, ben. Vale. Ui. Ah, vale, que perdo vida. E para quitarme disto, como era? É unha maneira. No, digo, o tema de... O sea, sempre estamos usando aquí. Ahora, ruínas mayas. Logo tenos... Imos de indios tamén. En fin. Estamos aquí lucrándonos ca estética de outros. Como se quitaba o disfraz? Ah, vale, con este botón. Moi ben. Tamén podemos ser... Creo que tamén podíamos ser aquí o... Este, ¿no? Sí. E aquí temos un pequeno homenaxe ao Nights into Dreams, pasando por anéis. E aquí xa estou, pois xa sigo. Vale, moi ben. Vale. Por ali teño un paxaro. Mira, aí había unha lúa que xa pillei. Creo que aquel paxaro dali ten unha lúa. Imos a investigar. Creo que aquel dali, ese que anda por aí voando, se o cazo, de alguma maneira. Bueno, se o cazo así a primeira, quedo parvo. Pero entendo que ese é dos que podo, non? Sí, pode ser Star Fox. Pois ti xa sabes que eu tiro de Sega de referencias, porque é o que hai. Sí, as lúas de pasar os bosses, todo iso son automáticas. Vale, pois a ver. Ese paxaro ten aí unha ruta. Eu creo que había un sitio que podo pillar ben. E a verdade é unha cousa de Switch, que sí, non terá resolución a tope, todo isto, pero a parte gráfica, por lo menos nos xogos de Nintendo, é sempre moi sólida. Sí que é certo que todos tiran desa estética un pouco, digamos, de cores vivas, tirando hacia debuxo animado, sí, pero de estabilidade de todo tipo, porque velo aquí, pero tamén podelo ver no Mario cos Rabbids, no Mario Kart, no Mario co tenis. El Luigi Mansion, bueno, creo que o Luigi Mansion ten así un tratamento un pouco distinto, pero a verdade é que e que tampouco é un xogo que precise maior espectacularidade visual.
funciona perfectamente. O sea, realmente ves o fondo de todo o plano. A ver, si aquí levantas porque... Aí está. Ah, vale, xa tiñas a lúa, moi ben. Xa decía eu que era moi doada. Vale, pois vou ir a Onda Todd. Vou facerle caso aí a Lexon. É preciso. Veña. Esto, claro, obviamente, esto é o Sonic. Bueno, hai unha cousa aquí. Mira, isto é bueno facer. Que había uns minixogos que estos xogas con xente do outro mundo, que é o do... Que era Gocha Globos, non? Algo así chamase. Mundo Globo. Entón, ti aquí podes facer ou agochar un globo ou atopar globos que deixa outra xente. Entón, vou ir primeiro polos conde globos, porque así ubícome un pouco. Entón, ti deixes unha xente e ten que chegar antes de determinado tempo. Si, o Mario Kart, o problema que teño, xa sabedes, que co router que teño agora mesmo non me deixa xogar o Mario Kart online. É unha cousa así, tal. Entón, imos agochalo. Claro, aquí, desde esta torre, pois podemos irnos ou por aquí, subir esta pirámide invertida, ou irnos aí onde andábamos antes vendo, pillar o dragonciño ese, que podemos así... Bueno, máis é un pterodáctilo así, daquela maneira, que podemos así planexar polo tal. E aquí temos esta plataforma que é máis fixa. Pois vou a irme por aquí. Ah, vale, tardou a andar. Entón aquí vou intentar avanzar máis do normal que pide a plataforma para poñelo máis difícil. No. Claro, e non podo estar no aire. Ui, que mal. A Switch, o que non ten é cable. O sea, non pode, vai por wifi só. Se non me corrixe por aquí Ragnarok. It's a me, gotta go fast. Que soy un pouco horrible tamén o señor este. Veña, outra vez. Por lo menos eu, na base que teño, que é a original, non ten toma de cable, o gallá, porque senón estaría enchufado por aí e igual non tería o problema de tal. Ah, vale, un adaptador. Pois teño dos solucións. Ou me poño aí a mirar o tema de... Vale, pois poño aquí. Non vai ser moi difícil. Ah, non, dixenlle que seguía un anaco máis, vale. Pois, sí, xa vou. Pois aquí, non é moi difícil, pero bueno, para que vexades a mecánica. É produto oficial de Nintendo ou así un apaño tal? Imos ir a buscar globos. Entón, a ver, aquí, claro, isto aquí dache unha pista ca frecha. Entón moitas veces xa podes velo, así que movendo a cámara. Este imagino que está detrás das ruínas, 197 metros. A ver, un que sexa sinxeliño, que estamos volvendo ao xogo este. Este, por exemplo, creo que aquel punto... Sí, fixadevos que hai un punto amarelo ali ao fondo, onde as ruínas. Temos 40 segundos. Pois eu creo que pillando o dinosaurio, se lembro como se pilota, eu creo que chegamos. Imos darle a este e danos... O sea, gastamos 15 e se chegamos 154. Nintendo 100%. Vale, pois sei de botarle un ollo, porque a outra opción é chamar a miña compañía e dicirle, mira, teño aquí unha NAT que me está cribando, porque xa non me deixa co Mario Kart, que non é cousa da Switch, é co Mario Kart, porque debe ser máis exixente a nivel de conexión. Então o Mario Kart non me deixa, pero por exemplo co Rocket League na Switch podo xogar online. Entón debe ser polo que pide o tal. Vale, queda aí pendente o daciñas, que non sei se aí che cortou a ligación. Bueno, logo proba. Nada, pois imos facer este 40 segundos para atopar ise. Entón pillarei o dragón e tiro para lá. Ok. Ah, vale, ao pasar... Moi ben. Xa perdín 3 segundos e tonto. Entón... Vale, non lembro como se voaba, ben. Ah, que non podo cambiar a vista, moi ben. Bueno, pois nada. Pois agora xa correr. Canto tempo me queda? 15 segundos, vale, creo que chego, non? Ui, ui, ui. Sí, chego ben. Vale. Non espectacular, pero bueno, cheguei. Nada, pero bueno, busco eso no Google, que imagino que non
non é tan complicado. Pois nada, pois temos esta especie de minixogos tamén, eso, é un pouco modo online en diferido, por chamarse de alguma maneira, para que se entenda. E nada, é tamén unha maneira de gañar moedas. Aquí podría, ahora se fixese unha racha de atopar varios seguidos, pois nada, pois chegaríamos aí a un punto no que que tamén nos dá máis moedas, máis recompensa. Pero ahora, nada, vou sair, vou preguntarle a todo a ver onde hai unha lúa, a ver se atopamos. Jojo. Digamos que esta participación de Luigi no xogo realmente creo que non ten moito máis peso. Vale, e o toque de explorador só estar cerca, preto do globo, creo. Si, está aí. Mira, xa buscaron o meu globo, pero non o atoparon, e xa me deron aí un pouco de recompensa. Claro, se a xente busca non o atopa, pois ten eso. Ah, vale, sí. En vez de zouparlle, que tal se falo con el? É un consello para a vida. En vez de zoupar a xente, falade con ela. Ás veces, todo moito mellor. Nada, Maxia da Melena. Bueno, que estamos aquí xa, a xente non vai estudiar ahora despois disto, claro. Imos alá. Ai. Con calma, bueno, fai falta que non solta Melena. Opa, que tiro o teclado con tanto... Xesucristo, mima. Ala, así queda. Graciñas por eso. Se a Melena queredes ver en alisado dentro dun mes no concepto que faremos de Rock One, lembrade que temos tamén aí arriba de onde canxeades as recompensas do cunchos, tedes aí un bote mensual que en canto imos comprobar aquí canto imos imos no 12%. Bueno, temos 22 días, xa pasaron 8, pero bueno, hai que meterle caña. Aparte Farún está aí metendo cantidade, pero iso. Aí está, graciñas Xacoquín. E nada, pois imos a ver aquí. Dolle aquí dar moedas. Mira, as que consiguen que cousa estas e tal. Outra famosa frases do colega da Melena é: apenas teño contacto con as drogas. De que me estás a falar, Faru? Si, home, vou fazer unha donación. Vale. Ah, mira, pois mira, isto non o usei apenas o do mapa, pero ben. Porque senón, perdón, vale, está no mapa. E agora, entón, que faría? Queda marcado aí. Se agora miro, está marcado aí, vale. Entón, isto vai ser, sí, no grupo de ruínas que había por aí. Correcto, vale, pois imos usar o taxi este. E vos diredes: este amarelo. Non, este taxi. Veña aí. Oi, chica, cabalo. Creo que xa me pasei, vale, por aquí. Mira. Barranco, non, por. Vale, suficiente. Jolín, gracias, Beatrix, pola contribución. Vale, vai estar nas ruínas estas. A miña dúbida é se por esta entrada me vai levar a esa zona ou teño que ir por outro lado. Bueno, vou entrar por aquí, a ver onde aparezo. Ah, vale, hai un trofeo. Steven, el. Sí, está claro que hai que Steven. Vale, pois non era este. Vedes aí se hai unha notificación de que buscaron máis moedas. O sea, que buscar máis o baúl. Vale, pois hai que intentar acceder ás ruínas. Entendo. Ui, que estos son áreas movidas. Oh, xa me atoparon o globo. A ver, non estaba moi difícil. Eso é certo. Vale, entón coido que sería polo mapa. A ver, creo que está hacia a zona de aquí. Vou por aquí. Vale. Esto se non lembro mal. Vale, correcto. Entón, bueno, este é un detalliño para os que non coñezas o xogo, que aquí hai como minifases homenaxe ao xogo de 8 bits. Bien, vamos meternos. Tamén unha frase que dicía o da Melena, que coñece Farú. Entón, aquí vedes, a música cambia a 8 bit, estilo 8 bit. E temos aquí xogabilidade como se fose o Mario danés. Está moi guai estos detalliños que ten así como mini fases dentro de... Vale, e unha vez aquí xa saímos, vale. Ah, vale, mira aquí, isto debe ser que aquí hai unha lúa que non tiña. Efectivamente, pois esta era bastante doada. Ah, que se vai para aí. E agora teño que saber chegar aí. Este canón vai botar algo. Porque se este canón bota algo... Aí está. Pois agora chego aquí.
E xa estaría. Joder, isto está moi guai, porque ao final, o sea, isto é unha mecánica que, por exemplo, aprendín antes. A maneira de chegar. Igual hai algún tipo de salto que podíase facer os saltos se domino ben as habilidades e podo chegar aí. Pero... sí, o vídeo coñece, pero non tiña ubicado o señor quen era. Farun. Pero isto que me gusta, que tes bastantes maneiras distintas de resolver un mesmo problema. E isto estás acostumado, igual, nos xogo máis de mundo aberto, tipo Assassin's Creed, que podes ir ou máis con sigilo, ou máis a saco, ou máis tal. Bueno, digo Assassin's Creed como case calquera que se vos ocurra este tipo de mecánicas, se sabes que hai moitos. Pois no Mario, pois eso, mira, xa só con ferramentas que lembrei hoxe, como de subirme aí os torpedos eses, pois xa solucionei isto. Pois imos ir a ver... mira, por exemplo, este salto, para facer isto por aquí me valería, por outro lado non sei. Vou volver onda Toad e vou pedirlle aí máis consellos. Que vos parece? E xa vos digo, hai 999 lúas. Non todas hai que encontrarlas polo mundo, pero bueno, ao final estos son... é unha colección como de 12, 13 mundos abertos, algo máis grandes que outros. En cada un deles, pois... aprender a saltar, a disfrutar. É bastante... eso, relaxa bastante, de verdade, por momentos, este xogo. Entón, eso, eu agora, todo eso, en vez de explorar, ás veces perderíame, pero bueno, hoxe pa axilizar, pois xa... tal. 130 que son de mercar na tenda. Claro, nas tendas de cada lugar sí que hai lúas para mercar, pero non sei se había tantas. Pensei que era só unha por tenda, pero igual ando eu despistado, O sea, xa vos digo que isto ando un pouco que fai que non o toco. Vale, a ver ahora onde nos manda. Pois mira, unha que está xusto aquí na vila que teño aquí diante. Pois nada, entendo que está na fonte. Isto había un zoom aquí, sí. Pois parece que, eu diría que a fonte. Imos ver a ver que hai por aí que non investiguei. Non, este xogo é exclusivo de Nintendo, de Nintendo Switch. Vale, un por tenda antes de que pase o xogo. Entendo, tengo que aquí hai unha lúa que non teño ubicada. Que se pode bucear, espérate. Ou que pasa aquí? A ver. Por aquí parece que non. No, este é exclusivo de Nintendo, Shaco-King. Xogos parecidos que poda haber en... no, non está aquí. O sea, non atopo aquí directamente. Espera, que me pareció unha frecha aí. No. O sea, facer isto non vale para nada. Si lanzo aquí o gorro... vale, espérate. Mantelo. Correcto. Esto, agora acabo de lembrar. Eso, se o mantés en algún pivote ou alguna cousa así, o gorro, sale unha lúa. Pois nada, aquí temos outra. Vou hacer a Javi. Eso, lembrade que logo comentaremos o Nintendo Direct na canal de Ragnarok xunto a, creo que Gavers, el viciado feliz e algunha outra xente así, o Nintendo Direct. Está na torre que está soñando tocando. No, era na fonte, porque non lembraba a dinámica esta de manter o gorro aí. Pois veña, imos ir por outra, que esta foi rápido. Xogos parecidos, que é moi complicado. Xusto o lunes pasado xogaba, ainda o tedes por aquí nas transmisións do Twitch, senón xa está tamén na canal de YouTube de Recuncho Gamer, na lista de transmisións do Twitch. Xogamos o Balan Wonderworld, que tiña moito pastiche de cousas do Mario, deste Mario, tamén porque xoga moito cos disfraces, en plan de que te podes transformar en distintas personaxes con distintas habilidades. O que pasa que, bueno, a ver, eu creo que este a nivel de control de movimento é unha clase maestra a nivel de xogo de plataformas. Imos pa ali para a pirámide. E poden mercarlle varias este señor, se non as atopo. Ben, vou mercarlle así un par delas a ver se outra que me guste máis. Pois miro logo ao señor da música. Igual, a ver, se hai unha lúa que é transparente, quere decir que había unha, pero que xa pillei tamén. Vale, hai unha aí no medio deserto. Vou mirar o que me comenta aí Shaco-King da lúa e o señor músico. Bueno, eu levo este traxe porque aí temos aí, digamos, unha especie de armario que xa fui mercando cousiñas durante o xogo. A ver.
A ver, o señor que estaba tocando. Está ali Peach escoitando música. E aí está o señor entendo que ese... Bueno, este é un pouco samba de amigo tamén. Ah, no, pero mira, había unha lúa aí lino nesa especie de tal, pero xa está pillada. Está transparente, esa quere dicir que xa a pillei. Sí. Sí. Nada, pero bueno, está ben apuntar, que tamén agradezo que participedes aquí no chat a axudar a pasar o xogo. Pois nada, imos ir para aquí, esta zona do deserto, a ver que pasa. Xa vos digo, isto tamén ás veces prefires, pois voume perder un pouco aquí polas fases e vou vendo así un pouco máis que cousas facer. Pode ser que coincida con este montículo. Ai, aquí tamén me vibrando o mando. O que había que facer era isto. Correcto. Vale. Pois mira, isto é unhas cousas que ten a Switch, que tamén o ten un novo mando a Play, que vibra un pouco en distintas intensidades distintas. Entón, claro, eu aquí, segundo iba máis preto ou máis lonxe, vibraba máis o mando. E de feito, claro, tamén ten movimentos. Se eu fago así, pois estou aí movendo, lanzando a capi. Isto é un detalle que agora creo que con o mando da Play 5 creo que é unha cousa tola de como vibra, pero está tal. Non sei, mira, agora hai esa pirámide ali, que entendo que nesa esquina da pirámide por onde estará, imagino, vou achegarme primeiro ao borde e senón intento subir logo a pirámide, a ver se por ali atopo algo. Pero creo que ali non me levaba moi ben o que había por ali. Entón nada, eso. Pasamos por ali, sabemos que atopamos rápido ben, senón imos ao outro mundo e descubrimos algunha máis. Tamén para que este así dinámico o directo. Porque así tamén quero logo abrir con Bosco aquí un paquete que tiña por aquí con merchandising aí que me echou un agasallo dos reis. Máis cousas que nos podemos transformar neste bicho. Entón, claro, vale. Isto é un especie de prismáticos. Entón, claro, isto aparte vai, mira, isto movendo o mando. Non sei se está desvendo agora no plano, sí. Estou movendo o mando sen tocar ninguna parte do joystick, pois tamén enfocamos. Tonterías, pero bueno, tamén estas cousas que intentamos a veces de que se xoguen de outras maneiras aos xogos. Tamén o podemos manexar, creo que con... Ah, non, esta parte non. Vale, entón, esta pirámide por ali, e entón podría ser... Mira, había unha lúa que xa pillei, que aí é onde comecei o xogo este dos globos. Pois nada, seguramente este por arriba, pero de primeras voume achegar a ver que pasa por aí. Sí, o que pasa é que se acabo de aprender que non se vai por aí. Vou usar, para non perder moito tempo, vou teletransportarme aquí no mapa. Isto creo que a medida que pasades por puntos do mapa, pois tedes estos pequenos puntos de control ou atallos para chegar. Entón, vale. Imos ver, eu creo que por aí abaixo igual non hai nada, pero igual sí. Veña, vou ir para arriba, ahora que me queda máis fácil, porque logo para baixar é tan doado como deixarse caer. Entón, estamos na parte máis alta desta... Ah, mira, vai ser no rabo dese león, desa estatua. Mira, vedes que bota aí un brillo. Eu creo que vai pasar o mismo que pasou na fonte. Efectivamente. Aquí está. Pois era iso. Moi ben. Pois nada, bueno, collela agora, saco e non a collo. Imagínate que tal. Pois nada, xa pillamos 4 lúas, mirade, aquí neste ratiño. Así hasta 999. Isto todo é así divertido. Sí que durante as 200 primeiras ainda tiña especie de modo historia e todo isto. Sí, al final creo que de media por cada fase faltan unhas 15 ou así que o de todo axuda. O de todo é verdade que axuda. De aquí, isto de ir aquí de fotón. Nada, aquí soltámonos, nada. Pois nada, imos aí a nave sombreiro. Non sei como se chamaba, nave sombreiro. Imos chamar aquí neste directo. Imos ir a outro mundo. Pois mira, eu agora, se queredes aí, os que tedes por chat, escollemos mundo, o que vos chame máis. Porque agora que estemos se estado de Toad, co de todo, creo que algunha máis imos a topar. Tamén algún Defy máis. E color o rabacholo non o teño ubicado agora. A ver, eu prefiro usar mecánicas que che dá o xogo que ir a guías. O sea, ir a xente ver como fai. Unha cousa xa que te quedes atascado, por exemplo, nesa fase que era bastante complicada que entré antes, pois probablemente cando refresque os botóns os controis, pois tamén intentaría darlle. Tal. Vou entrar porque vou cambiarme de traxe para que vexades aquí un pouco tamén os disfraces, sí, os traxes que temos, xa que estamos en Entroido. Entón,
Bueno, de gorras temos de todas as variantes: Mario, Luigi, Waluigi, Wario, Nintendo Corporativo. Aquí o rei de copas. Isto Rashi de boda. Aquí temos Santa Claus. 8 bits, sí, esta versión 8 bits. E probei, o que pasa que chega un momento en que non estás tan cómodo tal. Gracias, Gobichito, sí, é moi bo xogo. De astronauta. Aquí de fútbol americano. Isto de payaso. Aquí de Jack Sparrow. Isto de señor de Chicago. E aquí señor de Famicom, que era o nome, para que non o te ubicado, o nome que tiña a consola de Nintendo a NES en Xapón. Se non estou dicindo aquí mentiras. Aquí, bueno, a mí este é o de Nintendo 64, gorra de Mario 64, que tamén teño corpo por aí. Nada, aí isto de esquimal. Bueno, hai aquí un poquinho de todo. E algúns ainda podemos mercar. E corpos, pois bueno, que van a xogo cos gorros que tiven. Imos, a ver que me gustou aquí este é o clásico, así como máis descolorido. O de Nintendo 64, isto é... pensei que era bañador, non, son calzoncillos. Este é o de Nintendo 64, porque ten moi poucos polígonos, está así moi cuadriculado todo. Pois imos ir a isto do Super Mario Maker. Isto é un pouco Dr. Mario, ainda que creo que hai outro que é máis Dr. Mario. Cavernícola e o básico. Pois nada, imos... A ver, imos facer aquí o de... Veña, pirata. Non, voy de Waluigi. De Waluigi, eso, veña. Claro, Mario Princesa creo que ainda non o teño. Se vai, se non eu son moi... Veña, imos de así, de Waluigi. A ver, dá un pouco preguiza tamén as variantes de personaxes nos Mario, tamén vos digo. Porque o Super Mario Kart ao final tes un Mario, logo un Mario verde que é Luigi, un Mario así un pouco máis rechoncho, con mala baba que é Wario, o mesmo pero en violeta que é Waluigi. Veña, princesas, Peach, Daisy, Celeste, chamase, non? Chamase Celeste, a do Galaxy. Bueno, é de color celeste, igual é outro nome. Estela, non? Igual. Os Toads, un de cada cor. Os Yoshis tamén, non sei cantos de cada cor. Dá un pouco preguiza. Vale, entón a ver aquí teríamos Reino Perdido, que neste creo que me van quedar moitas lúas. De momento 406 só. O que pasa que xa pasei, digamos, o xefe que hai na cara oculta, creo. Pasa que creo que cando chega a un certo nivel de lúas, creo que a 600, salme cara aínda máis oculta da lúa. Entón, podemos ir ao Reino Perdido, que este fai que non vou. Reino Urbano, este é bastante grande. Este é unha especie de Nova York que tal, que tamén creo que me faltan cosillas por buscar aquí. Sí, Reino Cúmulo é moi pequeniño. Eu creo que este igual xa as teño todas. Entón, entre Reino Perdido, sí, primeiro que se manifeste polo chat, Reino Perdido ou Reino Urbano. O Reino, espera, Reino de Ruínas, me din por aí. Reino de Ruínas. ¿Dónde está o Reino de Ruínas? Vale, jolín. Reino de Ruínas. Pero este creo que xa teño todas. Porque este era moi pequeniño, ahora sou como unha especie de boss. E tal, o urbano, veña, pois venimos ao urbano. O das ruínas é super pequeniño, Shaco King. Que era só un boss e que xa saquei todo. E o Reino Urbano ten así bastante chicha. E mentres tanto, mira, mentre está aquí cargando a partida, vamos a aproveitar a facer aquí un mini unboxing un momento. A ver do que teño aquí. Entón, espera un momento que cambio aquí a cámara para que vexades. Nada, teño aquí un paquetiño que me chegou de Harrow GB, que ven sendo Gran Bretaña. E o primeiro que vos digo, maldito Brexit, porque aduanas, xa non digo máis. Pero bueno, imos aquí a abrir. A ver que cousiñas aquí de reis tardíos me chegaron. Pois van a ser unha camiseta, temos aquí 3 camisetas, todo relacionado con videoxogos. Tamén así teño un pouco máis de apariencia videoxogueira nos vídeos do YouTube e tamén por aquí de cando en vez. Pois imos a abrir isto de aquí, que aparte eu creo que, mira, sei que algún dos que nos sigue polo Twitter ten esta mesma imaxe de perfil, de foto de perfil. Imos a abrir aquí. Ou necesitar un coitelo, ou que entre entropía e caso súas garras que atravese isto. Carai, está duro, Espera un momento que poño aquí o teclado máis para aquí. De que tenda digo que? Ídelo a adiviñar agora cando abra. Xa...
É unha tenda oficial. Ah, vale. É a tenda oficial de Sega. Oh, que sorpresa. Aquí un que está xogando ahora a Mario abrindo cousas de Sega. Isto é por provocar todo, Entón temos primeiro aquí unha camiseta do Shenmue, que é este Ryo Hazuki aí en todo o seu esplendor. Pois nada, este sería un pouco unha das primeiras cobras que temos aquí. Nada, pois isto, había oferta, digamos, en Nadal da Sega Shop, efectivamente. Bueno, pois eso, aproveitei aí pillar unhas cantas. Tamén para que fosen de balde os gastos de envío, pois pillei o mínimo. O que pasa que agora hai aduanas, entón mira como fago. Parece que non movo a boca, pero fago eso. Pois nada, esa camiseta de Shenmue, así xa extraeremos logo aí en algún vídeo. Imos con outra camiseta. Ai, ves, é que algunha pillei xa tantas que non lembraba. Esta está me gustando moito. Esta, quen estivese atento, tamén, mira, esa era de Dreamcast. No, en aduanas non, foi polo Brexit, porque aí teño mercado alguna cousiña. Faime gracia, esperada, mira, é que mirade a actitude de Mario. Mentras eu abro, el mire como está Mario. Que? Abúrroche. Mira, ten unha paloma no nariz. Pero que actitude é esa? Bueno, volvo aquí a abrir as cousiñas. É que o que falábamos outro día das poses mentras non está xogando a xente. Vedes, mira, aquí temos máis. Pois temos esta que é do Sonic Adventure 2. En concreto, dunhas personaxes que eran os Tamagotchis do Sonic Adventure 2, que son os Chaos. Aquí temos co Homo Chao, que é o robotiño, o Ángel Chao, que é o que ten así o anxo, o Dark Chao e o Chao así normaliño. Efectivamente, o droide. Pois nada, esta é outra das camisolas, que así, ahora en breve tamén me veredes máis tal, pero bueno, son os Tamagotchis que había no Sonic Adventure. Mirade, por atrás aí están tamén, máis Chaos. Pero bueno, isto son tamén esa especie de Tamagotchis que había no Sonic Adventure, tanto no como no 2, e que logo tamén aparecen na franquía de Sonic. Imos ir ca derradeira camiseta, e logo esta máis... vale, mira, sí. Esta xa é máis retro, aínda que tamén este relacionado co Sonic, lévanos a unha época que é Mega Drive, que a súa aparición, aquí creo que pon algo de 1994, non? Pode ser, no. Pero bueno, creo que é un personaxe que aparece por primeira vez en no 94. Boa, Sislax, estamos aquí abrindo a mercancía. Todas moi en branco, porque a verdade é que negro xa non quedaban moitas, pero bueno, tamén hai que ver alguna. E esta tamén. Sí, desde o ano 94. Pon aquí Play to Win, e temos aquí esta camisola de Knuckles, do ano 94. Aí Master Protector de Emeralda dentro do 94, que aparece no Sonic 3 de Mega Drive por primeira vez, que logo estaba co tal. Non, estou aquí a ensinar os modeliños para explicarlos, para que logo nos vídeos xa os vedes e xa non teño que andar explicando, porque logo ás veces tamén se pregunta. E agora sí, isto vai encantar a Entropía en algún momento, porque sabedes que Entropía entra nos vídeos de Recuncho ás veces e ponse aí neste coxín que hai aquí, onde teño aí a Dreamcast, ponse aí a traballar. Pois agora imoslle dar howling, non, isto é abrir cousas, facer ruido co plástico. Para un momento que se me estaba Mario que xa aburrindo todo, vale. Que ten modo foto isto, que me estás contando? Vale. Pois temos un coxín que ten forma de mando de Mega Drive. E aquí o temos. Pois nada. Pois está ben. E é reversible, polo visto. Vale, mira. Dios. Sí, cervical tamén, sí, claro. Podo xogar así. Pois mira, pasilla que teño, como non é de gamer, así polo menos me fai botar un tal, porque non te, así esta hai que te botar para atrás, pero mira, igual podría vai ver. Claro, creo que é reversible, entón pola outra banda. E estas cremalleras que ás veces, mira, pois esta cremallera está un pouco chunga aquí. Vale, xa darlle un pouco de decisión. Claro, por aquí, claro, sería darlle a volta. E entón temos aquí unha cousa que pon 16-bit Mega Drive. Bueno, un pouco este diseño non lle vou dar a volta agora, pero sí, basicamente isto. Bueno, aquí pon 16-bit Mega Drive, un pouco
o grafismo que tiña. Creo que isto debe ser o que este MD creo que era o xaponés, porque eu creo que aquí en Europa tiña outro tipo de grafismo, pero bueno, eso, pues bueno, e ahora no, bueno, voy a dar a volta outra vez. Vou meter todo dentro as tripas. Se tardo menos de 5 segundos, se non deixo por aí xa lle darei volta logo porque non dá. Está, moi ben, moi ben. Correcto, correcto. Isto que son botóns. Ah, vale, sí, vale, moi ben. Ah, pois sí que ten cousas aquí para amarrar, para que se che quede na zona cervical. Pero isto por dentro, isto por fora. Moi ben, correcto, moi ben. Esta cremallera, aí está. E imos co último, que sería outro coxín. Xa vos digo que isto andaba de oferta e ao final se vos digo que case sai máis aduanas que outro. Maldito Brexit. E imos con outro mando que este xa é menos ergonómico, pero é tamén moi corriño, que outro mando, pero neste caso sería o da Sega Saturn, que ten aí os 3 botóns, ten aí tamén o L e o R, aí en azul. E este sería outro mando que ten. Vou a ver aquí que asoma na parte de tal. E si, aquí o que aparece na parte reversible non se ve de todo ben, pero bueno, digamos que é o logo da Saturn, esa especie de círculo cunha S en espiral ao redor dese círculo. E nada, pois que hai aquí estos coxins novos que van a formar parte do decorado aquí do recuncho. En algún momento tería alguna cousa que non sexa de Sega. Bueno, teño aí, sí, hai o Horizon aquí arriba que está tapado, está aí o Shadow of the Colossus e todo isto. Pero nada, imos guardarlo aquí. E xa, isto xa en breves para entropía. Aí vai un. Onde vai outro? Onde vai outro? Aquí vai outro, aí está. Perfecto, logo xa lle quito a etiqueta. E temos aí eses mandos aí de tal. Festo aquí o aberto merchandising. E antes de irnos co GeoGuessr, imos pillar un par de lunas por aquí polo Nova York este. Nada, están botando Sonic aquí o Mario. E entón, imos ver onde está o Toad, que sí que nos axudou moito. Que pasa este señor? Que quere? Claro, que aquí ainda me queda alguna misión, creo, por facer. Parece que a Caldesa Pauline. E ollo, que esta Pauline é unha referencia a Pauline que secuestraba a Donkey Kong no xogo original de recreativas. Que debo ir falar con ela, xa. Cousa, de onde está Toad? Toad por aí non estaba, non? Aí entrado non estaba. Igual é xusto ao ir por aquí aparece Toad. Eu creo que a nivel música este me parece máis interesante. Vale, que lle pasa a este músico? A ver. Que é iso que está xudando? Que hai un festival que ainda non o fixen. Que isto é como unha misión, unha especie de misión secundaria. Entón, claro, sei contate con algún músico, pero xusto me faltaba este. Entón, bueno, pois a primeira lúa. Ás veces, aquí, a ver, aquí regalan lúas, xa vedes. Veña, falas con alguén. Yey, lúa. Guitarrista reclutado. Vale, musicote. Eso, que moitas gracias. Xa temos os músicos. Que sería un bo alcalde. Bueno, sí, claro. Vota por min. A central eléctrica subterránea deixou de funcionar. É que, claro, para celebrar o festival, pois ten que haber luz. Non como lle pasou xa onte a dúas das tanxugueiras, que estaban sen luz e quedaron sen directo. Lembrade que mañá teremos tamén ese programa que as tanxugueiras na canle de Radio Crónica de Nacer no YouTube. Vasme dicir o mismo, vale. Entón hai unha central eléctrica subterránea por aí. Está moi chulos os arranxos do tema clásico de NES. Sí. Vale, hai que buscar alcantarillas. Moi ben, pois mira, se non topo a Toad para que me dé pistas de lúas, pois, a ver, aquí hai unha tapa. E para abrirla, que é así. No, parece que non.
aquí non, Estes mundos, polo que sexa, sempre teñen barrancos ou cosas así moi... Aquí, a nivel de urbanismo, tuveron problemiñas. Ah, vale, o sea... Isto non alcantaría, non? Non, isto é unha cousa así do mundo. Vale. Ah, vale, hai unha cousa que bota luz. Moi ben. Que nos di este señor? Teño que inspeccionar a central eléctrica. Vale, vai estar aquí. Pero non hai quen abra a tapa da alcantarilla. Pois xa veas, non me digas que un gorro. Ah, vale, claro, transformo en tapa de alcantarilla. Oh. Ah, podo... Digo, ¿hasta dónde me puedo mover? Pues nada. A ver qué pasa aquí. Uy. ¡Uy, ese remix! ¡Qué maravilla! Ah, vale, bueno, he hecho habilidad de 3D, o sea que me puedo ir para volado, para o fondo. Vale, entón aquí, mini pista. Vin aquí, que aquí había unha cousa. Que pasa se vou por aquí? Que hai moedas, moi ben, vale. Pues xa está. Va, xa que estou. Aquí tamén hai, vale. Ui, veña, veña. Tiri, tiri, tiri. Tiri, tiri, tiri. Isto que facía exactamente? Ah, vale. Lanzo o gorro e mandan reboto para aí. Vale. Por aquí non sei se ve. Entón, isto é un pouco... Isto sí que moi Fall Guys. Este chisme. Ah, e teño que volver a darlle, moi ben. Vale. Ah, non tiña que aproveitar de terlle dado mentres, non? É iso que pasa. Vale, nada, non pasa nada. Isto é eso, volvo logo outro día. Isto como era? É así, sí, vale. Xa vos digo, non lembro como se daba aos enemigos. Entón agora, se fago así, correcto. Agora, así. Ui, non lle din a iso. Vale, espera. Ah, vale, esas escupían así de unha maneira un pouco rara. Vas a xirar máis, non? Vale. A ver se chego. Ai. Ben, vou deixar das moedas para logo, que xa teño bastante traballo aquí. Vale, estas non se poden. Ui, ui, ui. Eu creo que eso sí que me facía dano, estas cousas moradas. Ah, vale, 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 vale. Entón agora... Pois... Eu creo que... Ui, ui, ui. Espérate un momento. Bueno, sí, xa pisei. Vale, vale. Así quedamos. Moi ben. Aí está. Aí, unha vida. E agora entendo que fago virar isto, correcto. Entón agora saltaría aquí. Pero así, vale. Eu creo que se me esforzo. Por aí arriba hai unha lúa, claro. Pero esa en plan opcional, sabes? Para cando queres ir xa currándote máis o tema. Que decides? Intento. Veña, vou non intentar. Ai, non, non. Empecé a tocar 4 botóns a vez. Aparte, o mando foi se me fora. Veña, ahora vou non facer. Ahora xa pola risa. Ah, desde aquí, vale, vale. Pois nada. Aproveito para pillar as moedas. Bueno. Nada, esto es solo para pillar moedas, así que... Ahí estamos. Vale. A ver, poño a cámara cómoda. Non vin o festival de Novadonk. Eu creo que igual
podemos rematar aquí co Festival de Nova Donk, aparte desta. Porque Nova Donk sei que ao final era tan amplo que dixen, bueno, vou seguir avanzando. E ao final, pois non me parei porque é unha cousa opcional, digamos. Por eso xusto esas dúas fases que vos dixen, sei que non avancei todo o que debería. Vale, a ver se agora o consigo. A ver, eu creo que con esta vista. No. Vale, veña, outro intento. Dios, magua. Bueno, espérate que me callo. Nada, vou tirar para diante. Imos ir polo festival. Espérate que ahora isto vai máis lento que... Baste quedar parado aquí. Correcto. Pois mira. Agora, moi ben. Aí estamos. Veña, lúa. E agora a ver se de alguma maneira podo chegar aí ben. Vale, e agora en teoría se uso o mismo truco que acabo de facer, en plan de isto, facer así, saltar aquí, así, correcto, moi ben. Mira, aí está Paulín. Pero Paulín, que pasou aquí? Cóntame aquí. Como alcaldesa, eu debo vos unha explicación. Saber o que pasa na cidade, así que baixei a ver que pasaba. E parece que os amigos do monstro Bowser estiveron aí facendo das súas hasta na central. Vale, entón, como era exactamente, como se mataban estes bichos? Que eu lembro que sí que os vin. Estes matábanse. Bueno, pois... vale, que quitar herbicida a man, vale. Entón creo que era... Vale, o que lle fixen é saltarlle enriba. Eso, e agora salto, non? Correcto, moi ben, vale. Doado, o concepto doado. Como chego ese sen que me dé aquí o... vale, claro, con Capi iba... Non me lembraba disto, claro, vale, pues, bastante doado. Xa está, non? Aí está. Pues nada, a pillala. Yahoo! Gústame porque este xogo dio o meu nombre. Di aí, Yahoo! E digo, que? Que pasa? A vos, o sea, ti por exemplo Lexan dio o teu nome cando consigues unha lúa? Non. Que me corresponde aquí encendela. Veña, pois... Ala, aí con salto. Creo que había unha moeda por aí por detrás. Non creo que dispoñan unha lúa aí detrás. Ui, canta lúa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 10.000 millóns de LEDs. With the lights. Pois entón imos facer un With the Lights and the Music agora, ten toda a pinta. Quero participar no festival? Home, xa que estamos. Gran nova. Preparamos algo especial na túa honra. Bueno, encendido do Nadal en Vigo. Isto, quen contaba hoxe ver isto aquí? Ladies and gentlemen, damas e cabaleiros, benvidos ao Festival de New Donk City. the history of our city. E aí, no... To get things started, for honor, Mayor. E agora Paulín, a alcaldesa, de cantar. Anda. Veña, moi ben, ala, todo, festa. Ui. Zona NES. Ui, claro, isto están metendo Donkey Kong, que chulo. Mira, xusto a letra que comentábamos aí no manual que viña. Eu...
Bueno, esto fai no Sonic tamén, tamén vos digo. Sí, está chula. A min unha parte que me gustou moito tamén foi o tramo final ese, digamos, por non entrar en spoilers, pero no último tramo, no que está así a cousa un pouco saltando polos aires, hai momentos chulos aí tamén. Digamos, do primeiro final. Uepa, ui. Deixeme unhas cantas, unhas pouquiñas. Ui, bueno, esto mira, que xa non, obviamente, por se algún ainda non o pillou, poncha aí Donkey Kong DK. Sí, xa sei que teño batería baixa. É que teño un mando un pouco aí que a batería. Veña, jump aí, saltade, brincade. Estou aquí en versión completista, que non quede ningún bloque. Que non quede unha moeda. Bueno, salvo todos esos que deixei na caída. Vale, non se pode saltar al riba deles. Vale, xa temos aí unha vida. A ver, que estou aquí facendo parvo. Oh, mira quen estaba aí. Deixei propina, sí, deixei propina. Bueno, benvidos, xeración vos tamén, que creo que a primeira vez que vos vexo polo chat. E bueno, tamén moi recomendable tamén o espacio que tedes sobre debate, non sei se so política, bueno, tamén sociedade, un pouco sobre todo. Se nos coñecedes, tedelos por aí tamén. Creo que están os venres, pode ser, non? Aí está, xeración vos, que se suma aquí tamén o recuncho. Graciñas por pasarvos. Que fusivo público, sí. Agora rescatar a Paulín, non me digas, o sea, outra vez un pouco de todo. Uai, toma lúas. Os venres. O pasa, claro, como este domingo creo que estiveron aí co tema das eleccións catalanas, pois eu andaba aí ca dúbida. Multilúa! With the lights and the music! Faltou un dinoseto, pero bueno, eso xa por outro día. Pois nada, este é un pouco Super Mario Odyssey. Ca mesma. Non descarto, mira, eu tiñase un pouco dúbidas como iba a funcionar Paulín, que se rescató na xoga original. Sí, comenté no un chisco antes, pero eso, sí que era a original do Donkey Kong. Só que agora xa é alcaldesa, xa, bueno, que xa nada disto. Pois igual doulle algún día máis ao Super Mario Odyssey, porque non andaba moi convencido como podía funcionar. Pero bueno, co tema das lúas que vou pillando, vou avanzando, o sea, van pasando cousas. Teño que lembrar un pouco máis os movimentos, que non teño moi claro como se facía. Pero polo demais, creo que é un xogo moi interesante. Imos aquí a meter na caixa as lúas. Mira, temos que chegar a 600, creo que son, non? Bueno, 94 máis. Agora metemos aquí 1, 2, 3, 4, 5, 6. Estaremos a 88. A mero as lúas de Nadal do mundo. With the music, jump to the stars. Chegar a 500. Pois non sei esa semana que ven, pero sí que lle daremos máis ao Mario Odyssey. A ver se pillamos este cacho final, así tamén me animo, porque tiña así un pouco aparcado. Está ben interesante. Aparte, sobre todo, cando ainda me quedaban cousiñas como estas, como festival, que está así bastante interesante. Dito isto, sabedes como estamos facendo ahora habitualmente. Vou pausar aquí o xogo para que non me mareo con sons raros. E imos ir co que estamos así tentando tamén por costume últimamente, que darle un pouco ao GeoGuessr. Tamén un pouco con vos, que vos estades aquí sumando no chat. Para quen chegaxos así de nova, se non teño ubicado o GeoGuessr de que vai, digamos que un xogo por navegador no que exploras, o sea, ponche nun sitio no mundo e ti tens que dicir onde estás. Bueno, no mundo ou en algún outro sitio que ti teñas, según o que lle pidas ao xogo. Estamos facendo unha lista que é de Galicia, que son, pode ser 10.000 lugares de Galicia. Teño sorte que das veces que xogamos, por lo menos un dos sitios era en Coruña ou Arteixo, co cal ese quedou mallado, pero logo o resto non. Entón, tamén unha maneira así de coñecer un pouco o mundo, un pouco aquí o que a provincia. Entón, bueno, xa tedes na pantalla.
Leo vos polo chat se hai algunha novidade, o sea, se hai algunha pista, se queres botar aquí un cable. Acabo de decir unha mentira grandísima, non vos vou ler polo chat. Sí, vou ler polo chat, pero vou fazer aquí un apaño que é para poder ver en dúas pantallas, porque eu agora aquí teño conectada a Switch directamente. Entón, dádeme 10 segundiños que facemos aquí o cambio. With the lights and the music. Isto é o comodín para ir enchendo tempo. Gritar cousas de Abel Caballero. Bueno, é o que hai. É un estilo. Podría haber outros, pero ese é un estilo. Vale, entón xa teño por aquí o chat a vista tamén. Isto do Switch da Switch. Bueno, graciñas Xacoquín por pasarvos. Estoy echedes cos de Parola. Os de Parola tamén estivemos aquí xogando Fall Guys. Nada, pois eu vou ir máis xenérico porque ao final, bueno, isto, pillamos esta. E o que sí que vou facer hoxe, que mo comentou Faro un par de veces, é poñer límite de tempo. Entón, son 48. Dimos poñer... A ver, en teoría, se o mallásemos, o posto número 1 son 12 minutos, esos son algo menos de 3 minutos por... Son case... Sí, entre 2 minutos e medio por fase e mallala. Pero imos deixar en 3 a ver que tal se nos dá de puntos. Sí, play. Time limit, sí. 3 minutos, mira, 3 minutos e 10 segundos, por lo que sexa. Todos esos movimentos, sí, todos os movimentos. Imos xogar. Entón, estades listos por aquí? Claro, non sei isto de como vai o dos challenge e todo isto, pero bueno, unha lista que hai Galicia. Eu creo que vos Galicia, a primeira que che sal, que logo miramos quen a fixo, creo que poña Ángel aí. Pero a cousa é meterse nesa e logo cada un ca súa conta, pois xa miramos. Vale, pero bueno, a cousa agora é que me axudedes a quedar mellor. Logo vos se facedes en directo xa me axudades. Imos ali, primeira localización. Moi bien, un sótano. Un túnel. Estaremos na sorte de que isto é... Estamos na sorte de que isto é... Pero isto é a versión antiga. Espera, vou sair porque teño unha teoría. Curva esquerda e logo curva dereita. Curva esquerda e logo curva dereita. Sei onde estamos. Pero fai que non pasa por aquí. Sei onde estamos, vale. Volvendo ao punto original. Vale, moi ben. Isto Coruña. Isto é o túnel que pasa por debaixo de María Pita. Efectivamente, aí estás Farún. O me poño na Coruña non acerto pleno nin tal. Entón, imos ubicarnos. Imos ir a Plaza de España, Plaza Campo Artillería. Aquí estamos. Espérate, o REN, Plaza de España, vale. Entón, o túnel esta curva de esquerda a dereita por onde dixen. Entón, imos pensar que isto está a esta altura. Temos tempo. Imos afinar un pouco máis. Entón, cara este lado. Claro, que este túnel agora mesmo non é así. Esta foto é antiga. Aparte xa ves aí a iluminación que isto se ve o píxel ben mal. Entón, claro, había que calcular exactamente canta distancia é isto desde que remata a curva ata aquí. Eu creo que deben ser uns 15 metros. Eu creo que igual por aquí. Imos deixar por aquí. Eu creo que por aquí. Non sei a canta distancia, pero creo que está bastante ben. 16 metros. Ui, e quítanos 2 puntos. Ah, vale. Ou sexa, e realmente era un pouco máis para onde estaba o comezo. O sea, do comezo está mellor. Canto máis tarde, menos puntos teño. Vale. Pois nada, bueno, bastante ben. O sea, vai ser o mellor, se vos digo. Non vai haber ningún mellor. Vale, estamos aquí nunha especie de autoestrada ou algunha saída, unha rotonda. Imos aquí a pedir direccións. Jolín, veña. Pontevedra, Caldas, Vilagarcía. Estamos en teoría na PO 531. Está cerca unha entrada da P9. Hai unha saída para Cambados. Vale. Vale, pois imos aquí a zona de Pontevedra, Cambados. Aí estamos, Pontevedra e Cambados. A PO 531. PO 531. Aquí está PO 531. Vale. Entón, pode ser esta rotonda aquí, da PO 531. Imos ver aquí. Sí, porque para a esquerda entraríamos na P9. No, isto non é a P9, esta é a G51. Ten que ser unha a PO 531 que nos leve a cerca da P9, entendo. Entón, pode ser esta rotonda de aquí, que isto nos leve a Cambados. Imos ver... Vou xogarme por aquí. Pois vas para a esquerda, vas para a P9. Se hai unha pista por aí. Ah, vale, sí, movo o recorte ahora. Quedan 2 minutos. Logo no seguinte movo, antes de darle. Entón,
Que isto con ao andar cambiando pantallas queda meio desbloqueado. E que eu non sei se xogarma a que iso sexa directamente tal, porque Vila García, Pontevedra, en teoría por aí, por esa 531. Eu vou xogar a esta rotonda, Vamos xogar a esta rotonda. Pasa que aquí este doble carril, sí, pode ser. Vou xogar aquí, veña, vou facer aquí. 10 km, moi ben, era tomar por saco. Hola, pues ahora xogar aquí a GeoGuessr en Galicia. Imos a poñer aí o tempo para que se vexa un pouco mellor. Espera un segundo. Claro, que o Firefox... Claro, xa sí que pasou, que me cambiei o monitor de... a ultra wide. Entón agora, pois, perdedes aí datos. Moi ben. Perdedes datos e estáme tapando a cara, claro. Vale, joder. Vale, espérate, chico. Vou fazer aquí un cambio de papéis. Realización directo aquí. Sí, cambio de pestaña para aquí, tiño perfecto, claro, sí. Ben, agora, sí. Isto xa está. Ala, máis ou menos, parece vos ben, senón, pois é ok. Agora espérate que vos leo. Vos leo, estades aquí, correcto. Está, imos ca segunda ronda. Quedei bastante lentos. Sí, tiña que ir a saída da autoestrada. Tes toda a razón, Farún. Vale, pois agora é aquí onde teño a xanela de verdade. Moi ben, e podemos dar a seguinte ronda. 10 km, non está mal. A ver, o noso récord está creo que en 18.300 puntos por aí. Vale, por aquí non hai saída. Hai mar, eso xa é unha pista. A cousa é... Dios, non imos chegar aquí. Vale, hai pouquiña casa... Por ali hai algunha cousa... No, sí, son capaz... Bueno, no, hoxe non, pero outros días teño Premiere aberto, que eu son unha cousa tola con esta xestión. Vale, hai mar, laxe. Sí, o sea, non sei. Hai moito eucalipto, polo que sexa. Que raro. A ver se aquí temos máis sorte. Ten unha pista. Vale, por aí, bueno, xa son un pouco máis pisos, non? Estou aquí cunha teoría miña na cabeza, pero ao final, claro, vou ca miña teoría porque, claro, o que me soa, digo, pois penso que é cerca, pero igual non é cerca. Vale, a ver, se nos contenedores ás veces vemos algún concello. Vidro, estes da Xunta, pero algún dos amarelos estes. No, este vai ser de Xunta ou pon orgánicos, no. Que nalgún destes marróns, que pasa que este xusto está tapado. Vale, temos 1 minuto 48. De momento imos poñer por aí por zona laxes e grosso modo, bueno, así máis ou menos. Está a bulto, non me digas, non, que eso non é verdade. Dep 0,51. E a cousa é, para algún lado ten que comezar. Ruado por tel, bueno, non sei que era. A cousa é comezar para ali ou para outro lado. Se atopo, digamos, onde está o núcleo, bueno, onde comeza a estrada esa, podría ser. Vai ser para outro lado, verdade? Eu creo que tamén vai ser para outro lado. Vale, moito mar. Ah, no, mírate, é onde eu pensaba. Eso é, outra vez, a puñetera refinería. Bueno, isto non é refinería, isto é Sabón. Isto é aquí onde estaba o porto exterior. Eso é o porto exterior da Coruña. Vale, entón imos volver ao comezo. Vale, estamos aquí. Entón, eu creo que o porto exterior é isto. Aquí vese a punto do porto exterior. Pode ser unha cousa por aquí, máis ou menos. Arteixo, tal, a ver, bueno, hemos deixado por aquí. Eu creo que así estamos xa a 10 km mínimo, máximo. Imos ver se indo por outro lado onde comeza iso. Os cartéis grandes, claro, se pon a dirección do sitio, non? Pero eu con esa pista do porto exterior, eu creo que por aí saímos. Xa se volvo a carretera de antes, ou que vou por outro lado. E que isto soname unha zona, e que soname outra vez, Arteixo. Pois hai que atopar onde nos sitúa o mapa. Hai que ubicarlo no mapa onde nos poñemos aquí na vista esta. E vale, eu por aquí, claro, eu por aquí pasei aí non moito, e había un bar que me facía moita gracia. Digo gracia por decir algo, porque tiña así como moita bandeira franquista. Entón, bueno, chamalle gracia. Non só tiña a bandeira franquista, senón que tiña a bandeira arcoiris. Vale, non ubiquei mellor, pero bueno, eu creo que 5... Sí, moito lle gusta Coruña o xogo ese, pois menos mal, porque senón iba eu... Ou me poñen o dinoseto ou non sei onde estou, en Vigo. Perdoade. Pois nada, e volvemos aquí.
Vale, era un pouco máis preto da Coruña, pero vale. Bueno, ben, bastante ben. 1,2, nin tan mal. Bebo auga, graciñas pola tal. Pasa que tiña... Graciñas. Por certo, xa que estades, xa hacíamos por aí. Tamén temos aí un bote para, se queredes participar, a que teña o pelo alisado, que alisa o pelo aí para un directo que vou ter en marzo tocando co Rock Band, o sea, unha actuación de rock e todo isto, pois a eso, se queredes que fago o pelo alisado, hai un bote común que xa está aí encargándose Farún de enchalo. Sí, que como estou facendo a promo Farún. Isto é o problema, eu metí má gamer, pero non son capaz de facer túa cousa a vez. Vale, que hai cartéis, pero isto vai ser cemiterio, casa concello e igrexa. Vale, imos a casa concello. Na casa concello poñerán... Vale, de que color son as... Isto pode ser Lugo. Queremos marcar por aquí Lugo de momento. Así, en xeral. Ui, vou ter que ver máis agua. As marquesinas, sí, vou volver. Sí, concello de tal, sí, tens toda a razón. Se outro día miraba, o sea, estou facendo cousas que non facías. Aquí está, Xunta de Galicia. Por que me tapas isto de aquí? Que aí poñía o concello, seguro. Marquesina. Mira, unha bandeira de España, que ven todo, vale. Aquí pon algo, que pon aquí? Xulgado de Paz ou de Paz. Onde hai unha marquesiña? Non vexo marquesiñas. De afiliado, pois levo desde mitade de novembro. A verdade é que neso hubo moito apoio. A ver este colexio que nos conta aquí. Casa Terrón, pois non, Terrón. Casa Terrón, vale. Terrón non é un concello, non? Ou estou aquí moi despistado. Mira que bonito este campo da... tal. Si, o bus vai me tapar a marquesina. Pois vale, pois nada. A ver aquí atrás, que marca. Estou super perdido neste, Parga e Sobrado. Sobrado e Sobrado dos Monxes, non? A cousa é, onde está Sobrado? Parga. Axudame por aí, isto tal. Pois 17 días. Responderé máis preguntas cando sepa onde está Farún. Neste Melide, vale. Melide anda por aquí. Sobrado, vale. Parga está... Onde está Parga? Aquí. Vale, entón, aquí nun punto intermedio. Será aquí Tiriz, isto. Non sei, vou poñer polo aquí, aquí no medio. Sei que non é no medio, pero... Exactamente, por aí onde marca. Bergonte para un lado, Sobrado para outro e Parga reto. Aquí Tiriz para aí, entón, vale. Casal da Baixosa isto. Non sei, imos deixarlo aquí. Quedan 20 segundos. Non teño moita máis pista, porque sería buscar unha rotonda. Hai rotonda aquí. Seguro que hai rotondas. Non vai haber rotondas. Ahora hai rotondas en todos lados. Non é esa rotonda, pero... Sí, vou non deixar aquí. 7 segundos, 6 segundos. Nada, pois noraboa polo de afiliado. Era Friol. Vale, 16 km. Bueno, un pouco máis lonxe do normal. Pois nada, eso. Eu creo que xa vos mandaron o convite. Eu creo que xa o tedes eso listo e disposto, creo. Imos pola última. Acaba de pasar algo. Sí, oio sons e logo vexo o que son. Non, que sí, que se sumou alguén, pero como teño aquí o mapa por enriba, Rei Suevo, que se acaba de seguirnos aquí. Benvido a Recuncho, Rei Suevo. Claro, teño aí o... Claro, puxo un Firefox por enriba e todo. Tapas, notificacións. Imos polo último. A ver, levo case 5.000 puntos. Levo un de 4.800, creo. Outro que foi 4.000 pouco, creo. E 3.000. Creo que estamos ben para pasar de 18. Eso, noraboa. Porque aparte te está destendo, nótese que hai interese, porque hai un volume de xente ben grande nos directos nos que poden ver. Eu, claro, cadrome de ver, non vin ainda o segundo, vin o primeiro en diferido, en forma de simulación, que diría aquela. Pero iso, que está ben interesante. Imos ver por aquí, a ver onde nos leva isto. Debería poñerse así un pouco de música de tere. Vale, por aquí, por lo que sexa, ou houve incendio ou talaron. Non, incendio, ten pinta, non? Sí. Home, graciñas a ti por pasarte. Eso, se alguén lle soa... Jolín, estamos hoxe... Que non hai... Non sei onde pode ser isto.
Pois, por favor, a que cheira papa, tedes 2 minutos para decirme onde estamos. Eu non quero os consellos, eu quero que me digades onde estou. Os consellos xa pa logo, cando remate o xogo. Hai que facer igual torneo de GeoGuessrs, porque tamén xa estou vendo. A que cheira papa vinos outro día, non sei se foi o sábado, non sei que día foi, que andaban con isto. Armesto 3D, que foi a quen un pouco me acordei de que existía o GeoGuessr, pois... Guesser? Disguiser? Pois xa tal. Que non Mira, poñed a tilde, eu que sei, se non vos deixe poñer a tilde, eu leo o que está. Tamén outro día quen foi? Neumatico. Enfadouse porque dixe neumático. Pois mira, eu que sei. Aparte na canal de YouTube podes poñer tilde no nome. Eu, que queredes que vos faga? A que cheira papá, a que cheira papá, a que cheira papá. Uno repite así varias veces, se me sai. E a que cheira non haber ninguna casa nin cartel por aquí. Mima, onde me metín? Teño para máis menos cruces. Pero que non... Sí, bueno, sabía algún con letreiro non o vin, É que non vexo nada. É que estou no medio do monte. É que isto xa... A ver, por aquí... Por ali hai casas ao fondo, pero xa chegamos xa cando remate o Nintendo Direct. É que isto non é... Sí, hai que montar... Podes montar un... Aparte un formato bastante fácil de montar con algunha plataforma que estamos usando aquí. Por exemplo, no que usamos onte Castanxogueiras. Tamén estamos botando un pinturillo Castanxogueiras. Que eso, lembramos que mañá o xoves... Vale, veña, casas, moi ben. 700 km despois, aínda Galicia cheguei a casas, vale. Lugo non polo tellado, vou non xogar así. É a miña... Tal, vichedes algún cartel? 28 segundos, mima. É que isto vai ser pechar os ollos onde cae no mapa. Mira, vou poñer de momento aquí no medio de Galicia. Que marquesiña? Pero había marquesiña. Vale. Esta de aquí, esta é unha marquesiña. No, é un toldo. Marquesiña. Caja Rural Ourense, veña, aí a casco porro. Non sei onde caín. Vale, non sei, era aquí un valle. Era en... Eu polo que sexa, caín en Palas de Reis. Non me pillou. Senón eu creo que máis ou menos marquei por Teixeira. Nada, era aí o sur de Ourense, cerca de Cartelle e de Outomuro. Eu creo que cheguei a Cartelle. Vou demasiado rápido, pero que no me dio un montón de... Que pistas teña no tramo este? Non sei. Bueno, hai que probar. O se me poñen en Coruña, aí sí que... Teño que ver se hai un de Coruña. Meus mellores puntos, podemos ver. Mira, este non é... Non sei se estos se van guardando. Non sei se hai aquí unha especie de ranking. My activities, my maths. Pero bueno, hubo un directo, fixemos 18.300, coido. Boas noites, Gobichito, ata mañá. 5 minutos por mapa, vale, eu puxen aquí 3. Sí, pero pode facer incluso tamén nun directo así entre varios, que imos por turnos e comentando tamén o que vai facendo o resto. Creo que, bueno, estou xogando este que é o de... Non podo xogar o mesmo mapa porque non, eu estou aquí no modo de gratis. Pero bueno, é o que, se buscas Galicia, o primeiro que sabe. O de Ángel David García Llamas, que non sei se algún lle está dando outro, pero bueno. De Cidade da Coruña 35 segundos. Sí, ese podes mirar. Pasa, bueno, pois pues miro para outro día. Pero eso te digo, hoxe 17.000, principalmente porque esta última foi desastrosa, pero senón, ainda que fixese 3.000, xa estaba en casi 20.000. Pero bueno, sei que teño en 18.400 por aí. Soame que no último día foi por aí. Nada, imos facer, veña, o último rápido Daily Challenge este. Como vedes? Eu tiña que ir cear antes de ir facer o Nintendo Direct. Vale, a ver de que é hoxe. Isto normalmente é o mundo, 3 minutos por ronda. Imos rápido, veña. Ovellas, moi ben, hai ovellas. Vale, far o redirame. Vas moi rápido. Tellado negro, isto é Lugo. Escocia e Irlanda, podría ser. De momento hai un carril, non sabemos se conduce pola esquerda ou pola dereita. Hai un tractor. Preguntamos ya aquí, este señor non nos di nada. Pasa que tamén vexo moi amplo o espazo. Non sei se igual pode ser outra zona. Bueno, espera, que non me está aturando. Que non podo ir por aí. Que me estás... que dé a volta. Moi ben. Aí, aquelo de mar. Que no mar, veña, vou fiarme aquí de
A que che papá, Nova Zelandia, pois... Ben, vou deixar por aquí, de momento Irlanda, así, en xenérico. A ver se topo algún cartel que me dé o idioma. Bueno, tampouco despexamos moito, porque... Neses que decides todo... Total. Aquelo é, bueno, se non é mar é unha lagoa, polo menos, vale. Mira, que pouco miro ao meu redor, Mima, isto é o lago das Pontes. No. Imaginades que non sai no diario e tal. Vale. Minuto e medio. Había unha especie de cartel aquí, non? Ou soñei no eu? Soñei no eu. Sí, era un efecto gráfico de saberse. Moi ben. 10 minutos, 10 segundos perdidos aí. Estupendamente. Veña aí, saltando polo monte. Aí. Guau. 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 Farun dicindo, vas moi rápido. Bueno, xoga Sonic. Que queres? Que me pides? Eu iría, podes ir por aí? No, por aí non hai camiño. Pois teño que ir para aí. Vale, ali parece que hai unhas casas, a ver se hai un cartel ou un... Isto non atopar nada de texto ou ningún sinal. Vale. Coche, matrícula. Isto é un Seat. Isto é un Twingo. Non sei. Non vi nada. Hai máis ovellas. Gotta go fast, efectivamente. O debate do Sonic e do ir rápido xa outro día xa tal. Vale, a ver, a miña igrexa, mas o sea que non este... Tipo igrexa... Ui, este tipo... A ver, que pon aquí? Ian Leopold Grenai. Grianai. Ostras, pode ser... Islandia, non. Espera, aquí que pon? Curan Chill, Start de Chill, Choman Ted. Escocia fixísimo, vale. Escocia, Dios, espérate, para arriba. Para arriba. Esto é mar ou é lago? Pode ser esta zona, digo, como hai unha especie de desembocadura tal, en que isto é máis montaña, non? Bueno, vou deixar por aquí. Canto quedan? 15 segundos. É que non vou sacar moito máis. Voume aí fiarme de a que cheira papá. Agora que digo non me ven. A que cheira papá, a que cheira papá, a que cheira papá. Pois nada, pois queda aquí mirando un pouco esta bonita estampa. Era Irlanda. Oi, bueno, ven a primeira escolla. Pero era claro, que eso era gaélico. Eu pensei, non será eso gaélico, porque élfico non pode ser, porque eso é inventado. Bueno, pero dentro que cabe bastante preto. Eu pensei o de gaélico co tal, pero bueno, aquí, como iba moi perdido, tamén hai gaélico en Escocia. Pois mira, primeira cousa que non me irei a dormir sen aprender algo novo. Veña, pa cama todo. No, imos dar a seguinte ronda. Vale, hai ríos, polo menos nesta zona. Veña, un cartel. Jolín, se modas así, pois xa é outra cousa. A ver, Rodovia, deputado, Cuña, bueno. A ver, isto é un castelanismo, bueno. Pues claro, de primeira eso que me chama é Brasil. Así que, de momento, eu me poño aquí. E agora pa onde vou? Pa onde hai máis tráfico? Vai máis xente pa ali? Pero que hora de entrar e sair a traballar ou de non entrar e sair a traballar? Ali creo que hai unhas chemeneas ao fondo. Hai outro cartel. Dios, non, as chemeneas... Espérate, este que é un cartel ou que é? Estou buscando... Pero como peguei este chimpo tanto no tempo? Bueno, hai... Eu quero ver un cartel que non o dou visto. Que pon aquí? Río Moji Guacu. Vale. Río Moji Guacu. A cousa é, sea tan grande como para que apareza. Este caleo Amazonas, non? Sí, ten pinta. Sea un afluente. Río... Claro, que o nome dos ríos non veñen aquí. Bueno, vale, hai un río. Pasa que... Vos diríades que é moi grande ese, como para que apareza así no mapa e tal. Xeida de vehículos longos, sí. Imaginade agora que estou en Portugal, alguna zona que non controlo. No, a ver, eu digo que é Brasil. Vou ver aquí se hai unha pista máis, algo máis de cidade, outra saída de vehículos longos. Si, ali hai unha especie de factorías ou algo. São Martiño, vale. São Martiño, pero eso é unha empresa ou un ligar? Tiene un cartel detrás do río. Vale, Volvo. Volvo é unha marca de coche sueca. Moito vehículo longo por aquí, porque hai esa factoría ali. Viaduto Fepasa. Este outro antes. O río ainda está aquí, non? Sí, aquí está do río. Cargao. Río, este de aquí que me di. Pradópolis, Guariba. Ah, vale, isto é un municipio. Vale, ¿alguén sabe onde está Guariba?
Fua, é que... O sea, xa está ben, porque o país témolo é bastante rápido, pero o sitio... que a cousa se fose dirección a unha cidade grande, pois podan... Non corra, non mate, non morra. Ah, mira que bonito. Bueno, esta é a mensaxe que quero deixar antes de marcar. Ya, non vai haber aquí señalización. Era para outro lado onde hai pare, sí, xa paro. Oh, ahora cambiei a outra paralela. Está... Como teñen aí o asfalto? Se hai de vehículos longos, nada. Pois... Poño Sao Paulo, non, pero ten que haber aí un... A ver, eu si quería un pouco sur... Brasilia, onde hai aquí ríos? Este río cale? Se parece moi grande, vou poñer. É un pouco máis ao sur, pero bueno, ben, ese baixiño, ese o que baixou un pouquiño, cerca de Río, cerca de Campinas, 792. Vale, non está mal. 2940, non é maravilla, pero bueno, vale, veña. Primos ca seguinte. Vale, Spitang Plaza. Sipitang Plaza. Sipitang, de One Serabuegna, Awan Bamboluba, Balan Bambú. Kedai Paruk. Esto, Tailandia, pode ser por aí. Farmacia, Sabah, Sipitang, Sibitikan, Tantan, de Tunkan, Pan, que Tumpan, que Tepe, Tepe, Pam, Pam, Pan, que Tumpan, que Pem. Bien, me voy a zona Tailandia de momento. ¿Por qué paso mapa varias veces? Pero bueno, a ver si ahora... Que pon por aquí. Amarande Baram, vale. Hay un Kentucky Fried Chicken, por lo que sexa. Aquí hay unha anomalía no espazo-tempo. Vale, vale, vale. A ver se xa un cartel. Eu creo que... Digo... vos que decís, Tailandia... Vietnam, pero... Grafemas... Tailandeses, esto... Curry, hai curry. A ver, pero eu creo que as palabras estas que teñen así como dúas oes, a mí son de tailandés, pero tampouco son aquí o lingüista maior do reino. A ver, unha rotonda, a ver que indican aí. Hai que decir que non... Que luar, pero eso non é tal. Si que hai un tráfico denso, que son seis igual máis hacia a zona india, pero tamén eso, Ruma Rellenat, Malam. Pode ser Vietnam, bueno, está preto de momento. E me poñer aquí en fronteira, máis ou menos, para ir curando. A ver, de aquí ven moito tráfico. A ver se é que veñen de algún letreiro. Mira, hai unha rotonda, a ver que indica a rotonda. Laguas, Balai Bomba, Sabah Forest Industries, vale, sí, o de Sabah xa sei por todos lados. Sabah, a ver se hai algo por aquí que sea Sabah. Sabah. Se hai unha refinería, ti sábelo, non? Farún, quedásemos niso. Eu en Vietnam, así con este zoom non vexo nada de Sabah. Non sei se Sabah é o que hai que buscar ou que Balai Bomba, bueno. Sabah é francés tamén. A ver, vou ver aquí en Cambodia, non, bueno, sí, igual Cambodia pode ser tamén. Ca mesma. Sí, que deste, o que diste, vou poñer un equipo máis para acá, ahora polo que sexa. Bambung, Balai Bomba. Balai. Todo isto. Van pola esquerda. Aquí van pola esquerda ou por onde van? Sí. Van pola esquerda. Claro, agora normalicei o de ir pola esquerda, porque estuve xogando a Forza Horizon. Hai que pagar 1 kilometer o que hai unha cousa por aí bonita en 1 kilometer, pero quédame 5 segundos. Pois nada, queda marcado que mira, vai Vietnam por aquí, pero sí, xa sei que temos que pagar polo chisme este. Veña, que quedan dous minutiños. E nada, lembrade que nun anaquiño estaremos na canle de Ragnarok, que vos deixarei a ligación polo chat agora, comentando o Nintendo Direct. Pero antes cearei. Pois mira, era Malasia, non? Sí, aquí cerca de Brunei. Isto é Malasia, non? Ou xa Filipinas. Perdome co arquipélago esta, verdade? Se vos digo verdade. Non. Bueno, dentro que cabe. Por lo menos a zona estaba. Vale, aquí que temos RMF. Veña, eso exactamente que me falades este cartel. Brets Bridrioni, isto podría ser Europa do Oeste. Pode ser, non? Que decides por aí?
Indonesia, os decías polo de antes. O sea, Indonesia polo de antes, non peor. Aí, vamos marcar por aquí Eslovaquia, todo isto. Vale, imos a seguir unha pista máis. Ui, que bonito, que cabalo, que feira, que todo. Slasoni, Kulig, Zapitzi. Moi ben. Vale, eu creo que isto é Europa. De aquí. A ver, aquí tes algunha dirección, non? Pero chamadas de teléfono. Isto xa polaco. Porque empeza por W alguna cousa. Acabas de ver a Borat. Pontonowa. Para onde habrá máis casas? Palí ou palo? Eu creo palo. Veña pa aquí. Polaco. Eu creo que sí. Estame pedindo Polonia. Ahora acabo. Estame pedindo Polonio. Aí pongo Karma Hall. No. A ver se temos un cartel con alguna dirección, alguna capital, alguna cidade que nos dé unha pista. Se non, por aquí. Polonia, pues Polonia, que sei. Polonia, pídeme máis polo tipo de... No, é unha tontería que iba a decir. Epa, vale. Isto que é? Casa Polana 18, pero eso que é? Está a 18 km ou... Lisa Polana. Pero eso é cidade ou é... Creo que non, non? Ti que disfarón. Morsioko. Teño o próximo día, esta parte vou meter no Discord e así facemos a comentada entre todos. Así es que se vos apetece que estedes no Discord de Twitch en galego, así queda máis dinámico porque aquí se saio do povo, mira a gasolineira, vale. A gasolineira aquí tes Skelep. Sí, no, para próximo día, ahora xa está. A canto está? Mira, ui, aquí está isto. Isto en que moeda será? Isto euros non son. Este prezo non é en euros, vale. O sea, Polonia, no, sin Polonia teño os slotis, non? Era unha cousa destas. Isto é o Mario Odyssey, ten un modo aquí, GeoGuessr ao final. Antón está enfadado porque xa o sei eu, porque é unha cousa moi metódica esta persoa. Entón, como agora non lle capía a ficha que estou xogando ao GeoGuessr, está xa aquí falando do Mario. É que isto é o que pasa sempre. Cambio, pois nada, Polonia vou deixar aquí non... Por aquí, por lo que sexa. Lublin. Teatre. Pois mira, era aí na fronteira. É Polonia, aí o pau, pero casi era xa Eslovaquia. Bueno, 334. Dentro do mal que foi hoxe, pois nin tan mal. Así que... quedan un máis. Veña, vimos a última fase do Mario. Outro río. Carai, que estamos con ríos hoxe. Vale, de momento non. Ese hai un nome do río por aquí, a un lado da ponte. Ui, é que me pasei. No, deste lado non hai... Ou hai? A ver. Vale, pero hai un cartel que imagino poñer algo aquí, como tal que... China. Eso é chino. Creo que é chino. Bueno. Sí, diría China. Vale. Que lago podes... Que río pode ser? Non sei. Dios, claro, ahora China, pois... É cousa amplia. O sea, no, obviamente non é zona Himalaya. Que ahora que máis pistas busco aquí. Teñen aí un tipi. Mira que tipi teñen aí. Un tipín. O encoro das sete gorxas. Que non sei. Pero, que é isto? Encoro das sete gorxas? É que non che sei dicir. Claro, se teño que comparar o que aparece aquí co símbolo de aí, prefiro facer os erros de Laplace, este. Isto debaixo un cartel, a ver, bueno, eso saber cando pasou. Pero veo o cartel agora mismo, non teño moi claro se había un cartel, aquel azul que está ali, non? Claro, dime ti, Farún, que saco con isto? O Kubrika Spalla Manoi, Kanikandake. Hostia, pero espérate, eso é xaponés. Kanikandake é xaponés. E Yamanoi, eso é xaponés.
Sí. Vale, en Kanikandake, Yamano Okupirika. Nagano non é, joder, isto é máis pequeniño. Takashi, no, Yamanishi, Shigezawa. Bueno, estou mirando na illa principal, pero igual é o 999, pero eso, vale, 41, grazas. Canto nos queda? Buah. Pero é que claro, hai que facer máis zoom para ver os 400, 250, joder. Macho. Aparte, o 99999, jolín. Vou ver se nas illas, nas pequeniñas, siguen tamén esta numeración. A ver, aquí que tal? 273. É que non sei como se numeran estas, como van. Ti que dis? Claro, mira, pois é moi boa pista. Se non estivese facendo parvos en mirar po cartel. Buah, no. Pois non, imos deixalo aí en xenérico. Era máis arriba. Ui, Sapporo. O sea, preto de Sapporo, efectivamente, tal. Mira, este lago de aquí, o Piricalaque. Mira que bonito. Mira Pirico, que bonito. Pues nada, para outro día imos por aí. Claro, pero mira, 999. Con este zoom ainda non se vía 999. Tiña que facer isto de aquí. A ver se o pillabas aquí. Non era doado. Pero bueno, ben tirado. Rectificamos o de China por Xapón, que eso xa é un avance. Así que nin tan mal. Pois imos ver como quedou isto. 16.174 puntos. Bueno, nin tan mal. Que son difíciles, os do mundo. Aparte con 3 minutos, son difíciles. Os de Galicia algún podía meter esforzado máis, porque o último fixen un desastre. Pero nin tan mal. Pois nada, ata aquí o que ven sendo o Super Mario Odyssey. Gracias, Antón, por participar no contido do Super Mario Odyssey. E nada, lembrarvos que mañá temos podcast cas Tanxugueiras, un pouco un recopilatorio do que fixemos no directo a martes, pero vos non o bichedes enteiro, podelo ver aí. E tamén falaremos de videoxogos musicais, un repaso así en 30 minutos un pouco de toda a media de xogos que hai. Será con Ferliñares e con Rita C. Logo iso, ás 11 na canle de... Bueno, ás 11 igual comezamos antes, que creo que igual me deixou unha mensaxe de que hora comezamos, pero bueno, esperad un momento que os poño aquí a ligazón no chat. Efectivamente. Ahora cando me di, quedamos ás 10:30, eu sí, ahora vou. Xa que na de Ragnarok, pois podedes seguir un pouco o Nintendo Direct. Tamén vos digo que eu non sei moi ben porque nos convidou, convidoume a min, que eu son máis ben de Sega. Outro creo que aí non lle gusta Nintendo, o sea, non sei como é esa cousa, pero bueno, estaremos ali. Eso sí, unha emisión en castelán, neste caso, na canal de Ragnarok. E nada, o venres teremos novo vídeo. Uepa, que se me subiu aquí en Ropía. Que queres, en Ropía? Non puxeron o da auga. O venres teremos vídeo novo tamén con Ana Hanabi, que nos comentará un pouco a que se dedica ela dentro do que se dedica ela dentro do proceso de sacar un videoxogo e todo isto. Así que nada, eso. Vémonos polo recuncho xa mañá na canal de Radio Coruña Cadena Ser. Temos vídeo novo no YouTube. En Twitch descansaremos ata o luns que ven. Hasta eso, non? Pasados aí por Ragnarok. Comentamos un pouco cosas de Nintendo. Adeus. Non, imos facer unha raid, jolín, é que sempre me olvido. Teño unha prisa hoxe, que aproveite, grazas. Imos facer unha... A ver se está Mars, que eu creo que hoxe iba a lle dar aí. Ainda non comezou Mars. Pensei que estaba hoxe, pero non comezou. Pois imos irnos a... Xa rematou o Orgullo Galego, e contra nos fixen unha raid. Pois imos ir... Veña, Clan Kirfield, que fai que non vai. Están co Stardew Valley aí farmeando. Pois nada, imos aí. Aparte non sei quen está con eles, creo que está alguén máis. Pois nada, imos pa ali. O resto, pois nada, eso, pasadeo ben. Vou darse así manciña mentras lle dou a iniciar a raid. Sí, xa sei que lle podía dar, pero quero...